E a liberdade non é irse a tomar cañas. Liberdade é poder criticar o goberno sin que te chame o conselleiro de Educación para dicirche que o que tes ou non que facer. Señor Rueda, os galegos e galegas teñen dereito a expresarse con liberdade, aínda que iso a vostede non lle guste. E cada día temos unha nova evidencia. Sabe cal foi a última? Foi que quere impoñer a censura nos centros educativos e nos centros de ensino. Xa non lles chega agora coa TVG, tamén queren censura nos centros educativos. De feito, presionan a centros de ensino para que non participen nun certame artístico porque se fala sobre altre. Intentan impedir que se colgue nun colexio unha bandeira de Palestina que quere denunciar o xenocidio. Por suposto, para o Partido Popular todo é adoutrinamento, salvo si defendes a ideoloxía do Partido Popular máis ultra. Non aturan a crítica e por iso intentan prohibila por todos os medios. Señor Rueda, cal será a seguinte censura? Un cartel do 8M? Unha pancarta a favor do colectivo LGBTI? Un manifesto a favor do galego? Vostede o que quere é aplicar o control ideolóxico e impoñer a censura de quen pensa diferente do goberno do Partido Popular, de quen pensa diferente de vostedes.